O polígono Rianxeiro de Tec continúa coa súa expansión a través do asentamento de novas empresas. Unha das últimas en sumarse a este proceso coa construción dunha nave foi a firma Proacer, dedicada á comercialización de marisco. Esta mañá Beatriz Estallo, a xerente de SEA, a empresa pública que xestiona este parque empresarial, dependente do Ministerio de Fomento, visitaba as instalacións, despois de asinar cos seus propietarios a compra dunha nova parcela anexa á nave na que xa están asentados, de máis de 1000 metros cadrados de superficie e un valor duns 95.000 euros, que lle permitirá poder levar a cabo a súa ampliación. Levamos dúas ventas, antes era Transporte Potel, agora pois esta venta, temos outras persoas interesadas nesta ruta de proxección dos polígonos industriais de Galicia, dende logo de Rianxo, que non nos cansaremos de vendelo porque é un lugar privilexiado, magníficamente ubicado, e que sen dúbida para empresas como estas e outras ten unha actividade, ten unhas características idóneas. Dende a firma dedicada a actividades de cetaria e depuradora de mariscos, destacaron a importancia da operación, xa que a adquisición dos novos terreos permitirálle poder afrontar unha próxima ampliación. Un pouco unha das actividades que ten a empresa é a cetaria e depuradora de mariscos. Recentemente inauguramos aquí estas instalacións que estades aquí, e o que nos dedicamos é eso, a vender marisco e todo o que son produtos do mar. Empezamos ahora aquí, cambiamos instalacións, ahora temos máis capacidade para volumen, pois a idea é de ir a máis, claro está. E ir ampliando, o mismo que vas ampliando en capacidade, en volumen, pois en personal. O polígono tamén está moi ben ubicado porque está ao lado da autovía, e a comunicación para nós é moi boa, e despois de cando mandamos para o mercado cos transportes tamén é moi boa. Iso era antes carecíamos de eso, había que facer unha chea de combinacións para mandar o produto. Así se chocolle diante da porta e, iso é unha ventaxa. O Parque Empresarial de Rianxo, con menos de 10 anos de existencia, conta na actualidade co 40% da súa superficie total vendida.